Un río que une. Falamos do Eo, lugar de encontro dos veciños de Abres, uns asturianos e outros lucenses. Unha unión que queda reflectida no Festival Internacional Eu Son Eo. As limitacións administrativas, as limitacións xeográficas, pois non van a ser o impedimento para poder traballar conxuntamente, para dar a ver e dar a coñecer unha zona privilegiada na que vivimos, como é pois esta zona, a Ría de Abres e Abres. Un foro sobre o rural formou parte dun festival pasado por auga, pero xa se sabe, a mal tempo... O tempo é parte del encanto que ten a zona e, como hai el dito este, se chove que chova. Isto ten que seguir adelante e é parte que temos que vender, é algo que nos identifica e para iso temos tamén os distintos colores del verde que podemos aprovechar con esta agua que nos cae. E é que por riba das condicións meteorolóxicas o obxectivo está claro. Visibilizar el entorno tan mágico que el que dispoñemos tanto por Ría de Abres como por Abres, a parroquia lo que é Santiago de Abres, é algo que temos que luchar todos. Os veciños son os primeiros que luchan día a día porque o seu pueblo se visibilice en el exterior. Eu penso que é moi importante pois como é este evento de Eu Son Eo, ¿no? Que une pois as dúas partes, na que tanto o Concello de Vegadeo como o Concello de Trabada intentamos poñer en valor o noso territorio. O Festival Eu Son Eo, que incluiu probas deportivas, música e artesanía, naceu da man dos concellos de Trabada e Vegadeo, que o seguen apoiando. Pero agora son as asociacións veciñais as que levan o peso da organización. Para unir ao que a parroquia inteira de Abres e, bueno, para demostrar un pouco lo que temos por esta zona e eso. Pero hai que destacar tamén algo moi importante, que é o resto dos veciños que non están na directiva da asociación, pero que colaboran para poñer pois todo ao día do que había hoxe, escenarios, carpas, adecentar o campo, montar os stands, todo eso pois o fan os veciños, e sin eles evidentemente pois non poderíamos levar a cabo este proxecto. Neste caso, cúmprese literalmente o dito do parentesco entre asturianos e galegos. Xa non é só o dito de asturianos e galegos primos e hermanos, sino que aquí gastamos a mesma parroquia, facemos as festas en conxunto, sempre históricamente hai moi buena relación. Antes aquí, bueno, lo que é a recta ahora, había un paseo, e antes ligábase por aí, todo, tantos dun lado como do outro, e sí, aquí todos somos parientes, más o menos. Ángel, por ejemplo, nace una parte asturiana y vive en Alucense. La relación es estupenda, ¿entiendes? Yo, como tengo todo prácticamente, trabajé siempre en Asturias, tengo todo y lo tengo todo en Asturias, pues me sirvo de Asturias, pero sin embargo, en lo que concierne a Galicia, y porque vivo en Galicia, pago también mi parte de impuestos en la parte de Galicia. Outra bisbarra asturiana moi vinculada a Lugo é, sen dúbida, Taramundi. O seu ferreiro máis novo non se quixo perder esta cita. Aquí non vin máis anos, pero chamaronme aquí da organización e, bueno, pues é un gusto poder vir axudarles a que suba un pouco isto, pouco a pouco, cando ven así máis xente, vai collendo máis nombres e iso é bom para todos. A intención de todos é que o festival se siga a consolidar e sexa un referente da boa relación entre Galicia e Asturias.